O BNG de Pontevedra segue sen ver con vos ollos o traslado da feira á Alameda. O funcionamento das cidades e a dinámica de funcionamento das cidades é un tema moi complexo. Cuestións como esta que poden condicionar o funcionamento de todo ese entorno durante todos os días que se celebre a feira, que son en sábado, é un tema que necesita dun proceso de estudo-reflexión importante. Aínda que respectan o reparto de competencias cos seus socios de goberno, os nacionalistas creen que este momento a finais de mandato non é o máis axeitado para tomar esta decisión e recordan que un traslado definitivo non está recollido na actual ordenanza de mercados. Neste momento se está tramitando a modificación da ordenanza, precisamente da ordenanza de mercados ambulantes, que modifica esas cuestións, que non entrou en vigor definitivamente, vai a ordenanza vella que está en vigor. A ordenanza vella establece que o mercado se ten que desenvolver en Rafael Areses e contempla traslados con carácter puntual. Como concelleira de festas, Carme da Silva recordou tamén que a Alameda é un espazo utilizado en numerosas citas ao longo do ano en Pontevedra. É unha ubicación que ao longo do verán, por actividades que se desenvolven nesa ubicación, que vai ter que... vai ter problemas. Non se vai poder desenvolver a feira cando son as festas da peregrina, non se pode desenvolver a feira cando é a feira franca e outro tipo de actividades que se desenvolven precisamente nese entorno. A pesar destas reticencias do BNG, os socialistas insisten en que o traslado se realizará os sábados 22 ou 29 deste mes de abril, onde volveron facer medicións na Alameda, asegurando que se reducirá ao máximo a entrada de vehículos.